Ola, que tal? Bueno, vamos a falar das dúas paixóns que teño eu, que por un lado é o marketing e por outro lado é Galicia, non? Tratar de, a través das ferramentas que nos dá o marketing, tratar de xerar riqueza no noso país. E vou falar do que é un plan de marketing. Vou intentar non ser moi científico, senón tratar de divulgar. E por que o idioma é algo que temos que preservar? Porque é un elemento diferenciador que temos que utilizar para xerar esa riqueza que os decía antes. Empezo por falar de que o marketing. O marketing é pensar, poñerse na pel, empatizar co cliente, saber o que o cliente necesita e, a partir de aí, empezar a resolver esas necesidades que ten. O mellor director de marketing do mundo é Amancio Ortega, e non é porque Inditex teña directores de marketing, porque realmente non os teñen. O que é certo é que el cambiou o modelo de negocio cando se empezou a fixar no que os clientes das súas tendas necesitaban, en vez de facelo de forma tradicional, que era como se facía previamente nese sector, e se sigue facendo. Se non sabes moi ben como funciona, o mundo da moda funciona dun xeito como moi tradicional, no sentido en que hai un diseñador, ese señor crea unha colección, e esa colección vai unha pasarela, véndese, e se non se vende, pois empezan as rebaixas, os outlets, etcétera, etcétera. E o señor Amancio Ortega dixo que eso tiña que cambiar, que creou un concepto novo, democratizou o mundo da moda. El mandaba unha pequena colección ás distintas tendas e, en función do que se vendía e daquelas necesidades detectadas nas distintas tendas, a partir de aí empezaba unha nova colección, os deseñadores, os patronaxes, a fabricación e a comercialización, de forma que tiña controlado moi ben o que o cliente necesitaba. E iso é marketing, cambiar esa forma de pensar do que eu sei facer con respecto ao que o cliente necesita. Iso é falar de marketing. É un pequeno cambio de paradigma, un pequeno cambio de mentalidade que cambia absolutamente todo nunha empresa, absolutamente todo, desde a forma incluso de pensar. Imaginade un tío de loxística que estudia nun máster que ten que encher contenedores para que sea o máis barato posible mandar a mercancía ao sudeste asiático. Se cando entra en Inditex, eso non é así, porque a promesa de valor, a promesa ao mercado, precisamente, é que temos esa prenda que xa sabemos que vai funcionar, ten que chegar en 2 semanas como mínimo. Entón, xa non vale os paradigmas previos, hai que cambiar absolutamente todo. E iso é o que é o marketing. Por que? Porque os clientes son os que mandan, son os que compran, os que consumen, son os que experimentan, son os que funden. O DAF, o que é o DAF, o que decía. Entón, o marketing que é? O proceso de planificar e executar as 4 Ps: o produto, o prezo, a distribución e a comunicación, que normalmente se nos conoce pola parte máis visible, que é a parte de comunicación, publicidade, etcétera, etcétera. Pero realmente o marketing empeza antes, e empeza nunha parte reflexiva, e empeza fundamentalmente entendendo que é o contorno que nos rodea. Vale, imaginadevos que Napoleón vaise a batalla sin saber como vai ser o espazo onde vai a batallar, se hai unha loma, se hai un río no medio, se os seus cabalos están ben alimentados, se a súa infantería durmiu pola noite anterior. Se vas a esa batalla, sin esa información, normalmente xa tes esa tela perdida, non tens ninguna dúbida que eso está perdida. O caso é que o competidor tamén ten a mesma información que a ti. Hai moitísimos negocios que nacen en Galicia, a mín dame moitísima mágoa velo, que nacen sin este pequeno análisis do entorno que nos rodea. Vale, e é moi sinxelo, non costa nada, é simplemente pararse a pensar dentro dun ordenador e ver aqueles aspectos que nos poden afectar ou non na idea de negocio que temos. Nos en marketing dividímolo en dous: o análisis do microentorno e o análisis do macroentorno. O macroentorno son aqueles aspectos nos que non podemos incidir, que nos veñen dados e non podemos incidir, pero temos que ter información, temos que saber como funciona para saber ese contexto onde vamos a competir. Por exemplo, aspectos demográficos, aspectos económicos, tecnolóxicos, culturais, político-legais, e poño os exemplos para non estenderme. Eu son de Carballiño. A pirámide poblacional da miña provincia, como é? Está invertida. Que temos en Ourense? Temos vellos. Pero se eu son puericultor e me gusta moito o tema dos nenos, realmente Viana do Bolo ou Carballiño é un mercado onde eu deba poñer unha guardería e un sitio de bolas? Pois probablemente o sentido común xa nos dice que non. O mellor un sí, porque, bueno, Carballiño está cerca de Ourense, e que dirás que non, sí que pode chegar a funcionar, hai un pouquinho de incremento de población, pero dous sitios de bolas non funciona. E xa sabes como pasa en Galicia, que cando un negocio funciona, poñen outro lado, non? Exactamente igual, cambia un pouquinho máis, pero non somos así, en Galicia somos así. Que pasou nese caso? Porque é un caso real.
que pecharon os dous, porque non había suficiente poboación infantil para esos dous negocios. Que necesitamos en Ourense? Centros de día, non? Seriátricos, servicios para a xente maior. De feito, a maior industria que temos en Ourense, non se sabedes, unha das grandes empresas é a Fundación San Rosendo, que é unha fundación dedicada á terceira idade, e outro gran sector que temos en Ourense é a funeraria, o tema dos funerarios, non? Funergal, exposición internacional que temos en Expo Ourense. Esos son os grandes sectores os que nos podemos ir a Ourense, precisamente por esa pirámide poblacional. Pois hai moitísima xente que se ponga a emprender e unha mágoa porque precisamente non analiza isto. Como isto, absolutamente todo. Como foi a última crise, como nos afecta a economía aos nosos negocios, aos nosas empresas? Moitísimo, evidentemente, un negocio é un tema económico. Na última crise, na anterior, na inmobiliaria, cantos negocios xurdiron e cantos negocios pereceron? Hai moitos que pereceron pola crise, porque é unha crise, pero hai moitos negocios que xurdiron. E, de feito, fixadevos que cando unha gran parte da poboación se queda en paro, ten 40 anos, e ten moito tempo libre, pero non ten poder adquisitivo, o primeiro que fai é desapuntarse desa obra social que temos todos na casa a principios de ano, que é o gimnasio, non? Porque, total, xa non vamos a utilizarlo, o que pasa é que temos moito tempo libre, non temos cartos, pero temos moito tempo libre. Que fixeron os gimnasios? Crear gimnasios low cost. Pero que fixeron outros que son franceses e que teñen unha cadena de distribución brutal, moi especializada en temas de deporte? Pois, como viron este negocio, xeron, pois vamos a buscar ese público objetivo de 40 anos, que ten moitas ganas de facer deporte, que non corren porque son de cobardes, fan running, non? E con 40 anos se ponen polos paseos marítimos e por todos os parques de toda Galicia a facer running, que non é o mesmo. De correr é de cobardes, decía a miña abuela, non? Pero claro, non vas a ir coa camiseta de algodón sudada como facíamos antes, agora temos que ir con algo fosforito en algún sitio. E iso que non viu? A xente de Decathlon. Dixeron, aquí vamos, con un poder adquisitivo pequeno, vamos a uniformar a toda esta nova xeración de cuarentones que de repente queren volver un pouco á xuventude, non? E con 20 euros salen niquelaos á rúa. E iso son cousas que nos dá, son aspectos que nos veñen a... Estamos rindo porque somos deses, non? Por iso andamos en zapatillas agora. Esos son aspectos nos que non podemos influir, pero que nos afectan aos negocios. É algo que a xente das empresas, a xente de marketing en particular, temos que entender precisamente para darlle aos clientes eso que necesitan. A tecnoloxía, como nos afecta a internet? Absolutamente en todo, xa está en toda a nosa vida. E máis coa crise do COVID, moitísimo máis. Isto quedou, o proceso, o COVID, o que fixo foi acelerar un proceso de digitalización que tiñamos en marcha, e iso hai que estar atento porque poden aparecer competidores hasta debaixo das pedras. Aspectos culturais, xa non vos falo do tema da administración pública, que a veces regula, e a regulación ou non regulación, que teñamos que pagar a P9 20 euros para baixar e 20 euros para subir, nos fai menos competitivos a todos os galegos con respecto a outros que non nos teñen que pagar. Temas culturais, por exemplo, vos pensades, estaréis de acordo conmigo, que un ruso non ten absolutamente nada que ver cun alemán, son culturas distintas e non ten nada que ver. Que un catalán e un andaluz tampouco teñen moito que ver. Pero cando os pregunto entre un coruñés e un vigués ou un ourensano, bueno, pois aí temos moitas similitudes. Ou non. Sabedes este refrán que dice que mentras Coruña durme, non, disfruta, Santiago reza e Vigo traballa, pois eu que tive a oportunidade de facer moitísimos investigación de mercado, moitos focus group por toda Galicia, é algo que se cumple. Son tópicos, por suposto, pero algo que se cumple. E se quero montar unha cafetería, porque me gusta moito as relacións coa xente, dar cafés ás 6 da mañá, vos credes que en Coruña vai a ter públicos obxectivos ás horas da mañá? Coruña xa ahora só hai borrachos, non hai xente normal pola calle, non hai nada, non hai xente... Eu vivo na Coruña desde hai 20 anos, son de Ourense, como vos decía, de Carballiño, e eu non chamo a nadie antes das 10 da mañá porque me parece mala educación. É verdade. E en Vigo, sin embargo, tú pos unha cafetería a 6 da mañá e o mellor tens que doblar turnos de personal, porque se pos cerca de Citroën é unha voraxina a 6 da mañá. É unha locura. Entón, esas diferencias de cultura, que sean pequenas, hai que telas en conta cando montas un negocio. Eu teño visto moitísimas multinacionais que montan negocios en Vigo, por exemplo, na rúa de Urzaiz, se vos dades conta, sabedes do que vos falo, que a continuación de Príncipe, hai dúas aceras.
E a cera esquerda, os baixos están moi baratos. Quedame 5 minutos. Ui, teño que apurar. E microcontornos son aqueles aspectos que se nos afectan. Clientes, intermediarios, proveedores, grupos de interés e concorrencia. Outro día vos conto máis, porque eu teño moito rollo cando me enrollo. Cando tes este contorno claro, cando telo claro, aquí é cando empeza a parte de facer ese foda que decían antes, o que temos que facer é un pouco pensar cal é a nosa estrategia. E aí é onde o idioma ten moito que dicir. Vale? O que temos que facer é conseguir chegar á mente do consumidor e posicionar a nosa marca, o noso produto na mente do consumidor. Esa verdadeira batalla. Vale? E esa batalla que realmente nos interesa. Este é un mapa de posicionamento do leite en Galicia. En Galicia somos o oitavo productor de leite de Europa, somos o primeiro de España. Sin embargo, non temos marcas de reconhecido prestixo. Cando falamos de leite de calidade, un español medio fala de Pascual. E os de Central Lechera Asturiana, cando quixeron competir con eles, tiraron do verde, do prado, dos gandeiros, para falar de calidade en concepto de orixe e poder cobrar máis. E en Galicia sempre fomos os que vendíamos barato. Hasta que chegou unha marca como Casa Grande de Sanceda, que precisamente que é a primeira vez na historia que vendemos yogures a 1 euro, o cal é algo que temos que estar todos orgullosísimos de que isto suceda, porque salvo Danone, e para iso que nos engañaba, con laicos e inmunitos e cousas raras que lle botaban aos yogures, ninguén na historia deste país conseguiu vender algo con valor. Por qué? Porque o que o cliente quería era precisamente comprar por producción ecolóxica, que un novo factor de compra. Pois isto é realmente importante. Cando temos claro cal é o noso público objetivo, temos que ter claro que solamente se pode competir de dúas maneiras. E a internet, ademais, isto acelerou moitísimo este proceso. Ou somos os máis baratos, ou somos distintos, diferentes. Vale? E ser diferente é con respecto á competencia. Non se pode ser diferente per se. Nosotros somos diferentes porque os nosos competidores teñen elementos que nos non temos. E o idioma, a cultura galega, as nosas costumes e a nosa retranca, a forma de ser que temos nós, que é diferente con respecto ao resto do Estado, é algo que temos que potenciar, porque nos fai distintos con respecto a todo o mundo. E iso é único, e o que temos que valorar. Precisamente por iso os estou aquí. Para xerar riqueza, temos que defender o noso, e desde logo temos que defender o noso país. Porque cando iso temos claro, e cando o público objetivo, e iso é unha parte de formación e de educación e de, que temos que traballar entre todos, cando temos claro as outras 4 P's, o marketing operativo é moi sinxelo, porque cando falamos de producto, xúrdenos ideas, non? Aí tendes un exemplo da campaña de Larsa, que son asturianos, non son galegos, a propiedade asturiana, cando sacaron os produtos de sobremesa, de licor café, de tarta de limón, etcétera, sentímonos todos como que estamos interpelados por esa marca, porque era un próstere que realmente nos chegaba a nos, pero para o noso mercado, suficiente. Cando pensamos en galego, pues, ves estas 3 empresas que están aquí, están facendo unha tarta que es creme, feiraco, e agora non me sale a terceira. Bueno, xa me surdirá. E fixeron unha tarta de queixo made in Galicia, se chama Esquisiña. Cando pensamos en galego e non temos complexos, que é o noso gran problema, vendemos os yogures a 1 euro. E chegamos a ter un produtor de ovos, como é o Galo Celta, que ter por posicionamento, e eu estou moi orgulloso deste posicionamento de David, que ten o ovo máis caro do mundo. Esa primeira vez na historia que temos a capacidade de decirle ao mundo que nós temos produtos que son os máis caros do mundo. E iso é un tema de orgullo, de pertenencia, de quererse que realmente o que temos vale moito máis. O que temos que facer é darlle máis marketing, precisamente, e saber vender, que é o que nos falta en Galicia. Cando temos un bo produto e non temos ningún complexo, temos 2 minutos. Ahora se apurei, ahora sí que xa vou tranquilo. Cando non temos complexos e sabemos que o noso idioma ten un público objetivo e, desde logo, inda que non parece que ese público objetivo, inda que non sea galego falante, si o valora, e eu por experiencia vos digo que sí, que eu fui un xefe de publicidade de R, non temos ningún complexo en ter supermercados como fai o Grupo Cuevas, que se chama aquí é totalmente todo en galego, porque precisamente está trasladando esa mensaxe, ese posicionamento de que somos de aquí, xa o digo a palabra, xa o digo o nome, non? Somos de aquí e temos os mellores produtos de aquí, polo tanto, se queres comprar, facer unha compra de calidade, ademais de ser en clave galega, tendes que comprar aquí. Ou en Vegalsa. Vegalsa, con ese nombre tampouco galego, que Eroski, non deixe de ter unha meirande panta de produtos galegos, hasta papel e xénico temos feitos en galego e en,
comunica en galego. E, desde logo, cando non temos ningún complexo e sabemos que o idioma é un elemento que o cliente está desexando escoitar, distinto de utilizar, que son cosas distintas, aí ten moito que ver a parte formativa, entonces hai unha marca de telecomunicaciones como R, que hai 20 anos decide comunicar en galego, e ahora mesmo, se vos fixades, todas as empresas de telecomunicacións mundiais en Galicia comunican en galego para asemellarse a R. Por que? Por que comunicamos en galego hai 20 anos? Porque o público objetivo nos tiña que ver como alguén de aquí, cercanos. Teníamos que competir con Telefónica, con Retevisión, con Airtel, acordaros daquelas marcas que foron desaparecendo. E non éramos de aquí, éramos xente de aquí, xente nova, que teníamos que buscar elementos de diferenciación e que non eran o prezo precisamente. E o idioma foi unha das claves fundamentais para que esta empresa se convertira en líder. E todavía sobrevive hoxe, a pesar de que xa cambiou de accionistas. Ou como Aceites Abril, que vendendo aceite, que é algo que a priori non é galego, unindose moi, facéndose moi moito co marketing, moito co branding, e unindose moito a parte dos pulpeiros do Carballo, onde eu sí que son, e comunicando en galego, de repente temos un aceite de orgullo, do que nos sentimos orgullosos, porque é de aquí, en galego. E hasta aquí, non me dá tempo a máis, outro día vos dou unha chapa de 4 horas ou máis. Gracias.